Moi boa sentiña, benvidos unha semana máis a vosa cita máis roqueira, o playlist de Canedo Rock para Badalnovas. O programa de hoxe vai dedicado ás bandas que participarán no 21 aniversario de Canedo Rock. Estamos de aniversario e o celebramos como máis nos gusta, con boa música. Celebrámolo os vindeiros 25 e 26 de outubro en Ourense. O venres 25 faremos entrega do Singro de Honra a Labra e na ceremonia no Liceo de Ourense actuarán Hermanos Walker. Fai nada tivemos a súa alma mater Mino no noso estudio e tras a súa entrevista tocounos unha cancionciña. O clásico que popularizara Harry Nilsson nos anos 60 e que chegara a número 1 en Estados Unidos, a magnífica Everybody's Talking. Everybody's talking at me. I don't hear a word they're saying. Only the echoes of my mind keep on stopping staring. I can see the faces, only the shadows of their eyes. Sun keeps shining to the foot and realm, going where the weather suits my clothes, banging over the northern street, sailing on summer breeze, skipping over the ocean like a stone. The sun keeps shining through the falling realm, going where the weather suits my clothes, banging over the northern stream, sailing on summer breeze, skipping over the ocean like a stone. Skip it over the ocean like a stone. Outros que pasaron polo estudio de Badalnovas foron Besvellos. Eles serán os encargados de amenizar a nosa sesión vermú no Café Ourense o sábado 26 de outubro. Tamén nos agasallaron cunha bonita canción, a súa particular versión dun clásico de Motorhead, As de Espadas. Disfrutadea. Subastado a min tanto me ten, gañar, perder é o mesmo para min. O que hai é que xogar, dame igual o que ti digas. Non preciso moito, o único que quero é o as de espadas. O as de espadas. Achícate aí, súbelle ao rei, cántalle as 40, así me gusta, así.
70 máis o velo, as 10 últimas. Ben xogado aí, e non a vir un piro, o as de espadas. O as de espadas. Nacín para perder, son parvo xa o ves, pero iso é o que quero, nena, e eu non vou vivir pa sempre. E a ver quen leva o velo. Matalle o cabalo, tan triunfando ouros. Vades chorar, renuncio e parte aquí. Vexo nos ollos e non levas nada. Vaite xa de aquí e deixame vivir coas de espadas. Coas de espadas. Coas de espadas. Coas de espadas. O sábado 26 á tarde, tamén no Café Ouriense, será o prato forte da nosa festa e os encargados en abrir fogo serán os ourensáns Rallade, que debutan na súa cidade na nosa festa. Presentáronnos as súas cancións Pinga Pinga en forma de videoclips e imos quedar con dous deles. O primeiro, Súa, a canción que dá título ao seu primeiro EP, e o segundo é un videoclip gravado no Museo de Ferrocarril de Monforte de Lemos, Cas Vaguas. Corazón de alguna parte.
Porán o colofón a nosa festa o vindeiro 26 de outubro no Ouriense os composteláns Señor Salvaje. O seu hard rock de alto octanaje fará brivar a Ourense enteiro cas cancións do seu segundo disco, Vuela. Quedamos con dos dos seus videoclips, a pegadiza Leyenda e a enerxética Gasolina.
déjalo salir. Haz correr el whisky por tus venas. Mucho más no te puedes permitir. Ahí está, te mira la bestia. Es tarde ya para irse a dormir. Gasolina flotando en tu casa y buenas piernas para resistir. Si tienes plan, vuela. Si quieres más, no te confundir. Si tienes plan, vuela. Si tienes plan, vuela. Si quieres más, no te confundir. Si tienes plan, vuela. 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 Gasolina flotando en tu casa. Gasolina flotando en tu casa. Vémonos no 21 aniversario de Canedo Rock, non o esquezades. O 25 de outubro no Liceo de Ourense na entrega de Singro de Honra a Labra, ca actuación de Hermanos Walker. E o 26 de outubro no Café Ouriense, con Besvellos na sesión Vermú, e a tarde con Rayade e Señor Salvaje. Non podedes faltar. Lembrade que na nosa canle de YouTube podedes encontrar este programa cos enlaces a cada videoclip e os sitios das bandas, ademais de moito máis contido. Vémonos, e que non nos falte a música.